A práctica totalidade do comercio de Boiro sumouse a campaña Fora Stocks, que vai poñer en marcha a AVE entre mañá e o sábado. Os establecementos sacarán os seus produtos á rúa para liquidar a mercadoría. Ademais dos descontos e promocións que poderán atopar, os clientes entrarán no sorteo de 300 euros en bonos AVE, que se realizará o sábado na Rúa Peonil diante do mercado municipal, xunto con actividades de animación que se desenvolverán durante toda a xornada. Vamos a facer xoves, venres e sábado, chamase Stocks Fora, é o remate final das rebaixas, entón as tendas van a quitar algúns percheros para fora, vamos a poñer os últimos descontos para liquidar a colección de verán. Ademais, nós animamos dende a asociación, pois facendo un vermú musical, que vai a estar Andrea de Black Cats, e todos os tickets que se compren esos días, xoves, venres e sábado, podelos canxear no mercado municipal e vamos a sortear 300 euros ali en directo. Nada, vai haber talleres para os nenos tamén, para os máis pequenos, nada, invitamos a todo o mundo a que veña, que faga as compras do remate final, porque aumentaron os descontos, estamos agora xa con 30 e con 50%, nada, animamos a xente a que veña a facer as compras, e o sábado que se acerca hasta ali, que o vermú musical está moi guai, é un grupo daqui de Boiro, nada, que canxean os tickets e a ver se hai sorte para o sorteo ese dos 300 euros. Repartiránse tamén bolsas reutilizables da campaña O Comercio Compensa da Xunta de Galicia, que colabora con esta iniciativa que porá o broche de ouro a unha campaña de rebaixas de récord. Así como julio din que foi un pouco máis tranquilo, agosto está sendo un mes moi potente e nos comercios tamén se nota o que vos comentaba, estes días que estuveron nublado víase unha afluencia de xente nas calles porque claro, a xente non vai á praia, entonces aproveita para pasear, para descubrir negocios e é verdad que as tendas estuveron de bote en bote, todas.